Que Radio Cos? Decíasme ti antes, estaba escoitando por aí, falábamos dun videoclip que tendes grabado de Sete Cuncas, e decíasme, é moi Radio Cos. Iso que quere dicir? Bueno, a nosa lenda neste disco é falar un pouco das cousas que están á vista e non se ven ao mesmo tempo, que viven nun mundo de invisibilidade, digamos, non? Por exemplo, pois as hortiñas que hai de arredor das grandes cidades de Galicia, que son hortiños pequenos, as saídas das cidades, que pasas por elas, entras, sales, e cando te metes dentro e ves, hai un montón. E entón, bueno, un pouco ven a referirse que a música tradicional está un pouco, hai moita, pero está un pouco invisible, non? Un pouco ligado ao que nos atopamos nós tamén cando íamos polas aldeas, que a xente maior cantaba e mesmo os fillos non sabían que cantaban, os netos, non? E nos dicían, non, a miña nai non sabe nada, meu pai non sabe nada, despois eran grandes tocadores, grandes bailadores, non? Grandes artistas, non? Soñando un pouco, mirando cara adiante, que soñades un pouco para a música tradicional? Ui, pois, bueno, os nosos soños eu creo que son compartidos con moita xente que se dedica como nós á música tradicional e é poñela, de verdad, no sitio que se merece. E é no máis alto. Divulgala absolutamente fora e facer que a xente do país disfrute dela. Eu creo que isto sería o verdadeiro soño.